outras orquestas ofrecen grandes conciertos, nos que non soe faltar a Marcha de Areski, de Johann Strauss. Os de sexto de primaria acompañámola dunha original e divertida composición de percusión corporal, na que vos amosamos a nosa excepcional coordinación e sentido do ritmo. Agradecer a Alberto a súa colaboración unha vez máis, vixiando que todo soe como debe. Un aplauso para ele.